Polémica en Boiro ante os problemas no abastecemento de auga. O BNG critica a falla de previsión do goberno. Consideran que as medidas de restrición do consumo chegan tarde. Que tal? Moi boa noite, imos con outras novas do día en titulares. Avanzan os traballos de escavación arqueolóxica no convento de Santa Clara, en Pontevedra. A nova campaña arrancou en xuño e será fundamental para definir o proxecto de restauración. Vilanova recibiu 290.000 euros da Xunta para actuar en 3 instalacións deportivas municipais. A Deputación de Pontevedra chegou a outro 50% do orzamento. Poio reforma a súa biblioteca municipal de Campelo cunha axuda autonómica de 20.000 euros. Hoxe o conselleiro de Cultura destacou a importancia destes espazos para fomentar a lectura entre a cativada. A Pobra celebra esta fin de semana unha nova edición de Comercio na Rúa. Será na Praza do Emigrante onde as tendas do concello expoñan os seus produtos. A Deputación de Pontevedra estrea Entre Pontes Trail and Running, un circuito de 6 probas deportivas por toda a provincia que se desenvolverá entre setembro e novembro. Estamos nas novas do día, comezamos. De seguido ampliamos a información sobre as denuncias do BNG de Boiro no que se refire aos problemas no abastecemento da auga. O BNG de Boiro critica a falla de previsión do goberno ante os problemas de abastecemento de auga. Os nacionalistas consideran que as medidas restritivas chegan tarde cando xa están producindo cortes e perdas de presión no suministro. Hai unhas semanas o Concello de Boiro emitía un bando aconsellando o consumo responsable da auga e anunciando restriccións nos regos baldeos e mesmo nas duchas da praia. Unhas medidas que, segundo o BNG, chegan tarde por mor da falla de previsión do Executivo ante un problema que se repite cada verán. Consideramos que é algo grave porque é algo que dende o BNG levamos denunciando durante moito tempo. Este problema xa aconteceu o verán pasado, houve un compromiso do goberno que se adoptou en pleno de que se iban a tomar medidas e pasou todo o inverno e non se adoptaron esas medidas. Entón, continúan os problemas de abastecemento de auga e non é só o que baixa presión, é que en algunhas vivendas que non sai nin gota. Entón, un servicio básico como é o servicio da auga para as familias e ademais a determinadas horas moi importantes na que chega a xente de traballar ás súas vivendas, que ten que facer cea, que ten que ducharse, que ten que limpar, pois consideramos que é algo grave pois non ter este servicio básico. No pleno de xuño, o BNG insistía a través dun rogo na necesidade de garantir o suministro durante todo o verán, cando Boiro rexistra un notable incremento de poboación. Incluso este ano, antes das festas de Boiro, no último pleno de xuño, advertimos e rogamos en un apartado de rogos e preguntas que se tiñan que tomar medidas e, bueno, non se fixo nada ata que volvemos a ter o problema encima. Entón, por eso, é algo que nos parece grave, que fixera o goberno oídos sordos cando é un problema que se ve que é recurrente, que se ven dando todos os anos, e máis que se está agravando cada verán, porque cada verán temos máis poboación en Boiro, temos máis xente tirando da auga a esas horas, as horas que coinciden tamén cando volve a xente da praia, e o que non pode ser é que un goberno faga oídos sordos a estes reclamos e estas demandas que levamos facendo dende BNG dende fai tempo é que non se tomaran ninguna medida. Agora, claro, cando aumentan as críticas, cando aumenta a presión por esta queixa de estar sen o servicio da auga, é cando toman medidas drásticas. E entendemos que esa non é a solución, que a solución tiña que vir de antes, porque tiveron todo o inverno para planificalas, pois isto xa se dou o verán pasado e xa se veñan dando tamén en anos anteriores. Os nacionalistas critican que se adopten decisións drásticas unha vez comezan as críticas, en lugar de ter deseñado un plan de acción para garantir un servicio tan básico como o abastecemento da auga. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
O PSOE de Rianxo insiste na denuncia na tardanza na execución das obras de abastecemento na Marquesa, na parroquia de Asados. Os socialistas recollen o malestar da veciñanza pola paralización dos traballos e o mal estado dos viais que atravesan este núcleo. Reclamanlle ao Executivo local unha solución inmediata ao problema. Os veciños da Marquesa levan máis de 9 meses agardando polo remate das obras de instalación da rede de abastecemento de auga. Os traballos supuxeron o levantamento dos viais para o soterramento das tubaxes e dende aquela o firme aínda non foi mellorado, presentando a día de hoxe un estado de deterioro importante. O Partido Socialista local faise eco de novo desta situación, exixíndolle ao equipo de goberno unha solución urxente ao problema. E non é lícito que os veciños, despois de pagar religiosamente esta obra, pois se encontren 8 meses sin a finalización do mesmo. É dicir, para cobrar sí que se fixo de forma eficiente, pero para rematar a obra pois vemos que están con disculpas continuas con ese mensaje de que o terreno ten que asfaltar. Si accededes á Marquesa veredes claramente que no primer tramo pois o terreno asentou rapidamente, pero no último tramo pois parece que o terreno pois tarda en asentar. E a sensación que ten a veciñanza é esa doble velocidade na execución da obra na propia Marquesa. Para os socialistas, o importante non é facer anuncios, como, segundo eles, acostuma a facer o equipo de goberno, senón cumprir cos compromisos adquiridos no seu día, dando solución aos problemas reais que demanda a veciñanza. Non podemos estar xoando ca necesidade urxente de crear rede de abastecemento cos veciños e creemos que existe e que debe existir outro modelo e o vimos defendendo ao longo desta legislatura. É incomprensible que en 2026 o contrato de xestión integral do ciclo de auga pois estea sin rematar. É incomprensible que despois de casi un ano, cando falamos da Comisión de Seguimento do ciclo integral da auga, pois estea sin convocar. Estas son as cuestións que lle temos que explicar á veciñanza e estas son as cuestións que mellorarían seguramente esa rede de abastecemento que tanto é necesario no noso concello. A Deputación de Pontevedra avanza nas escavacións arqueolóxicas de Santa Clara. A nova campaña arrancou o 1 de xuño. Dende entón, unha vintena de profesionais arqueólogos, restauradores e especialistas está a traballar nesta actuación, clave para a elaboración do proxecto definitivo de restauración. Segundo explican dende o Goberno provincial, nestas semanas xa se documentaron estruturas medievais, soterramentos, pavimentos históricos e máis dun milleiro de pezas arqueolóxicas. Entre elas destaca un muro medieval anterior ao propio convento. O elemento foi localizado na zona exterior dos xardíns. Tamén foi localizada na parte occidental unha costa de acceso ou unha porta que podería pertencer a unha edificación dedicada á almacenaxe. Na zona do claustro retirouse o pavimento e documentaránse os enterramentos, ao igual que na zona da igrexa, onde non se comezou a actuar. Na zona do bosque, que se dividiu por zonas, actuouse nunha primeira na que apareceron 3 enterramentos máis que os que xa se detectaron nas primeiras intervencións de 2022. É a zona do bosque na que estivemos, que son os 1750 metros aproximadamente, unha intervención enorme e empezamos, dividímola porque non sabíamos como artellar o traballo. Dividímola como en 3 sectores, entendendo de zonas máis sensibles arqueolóxicamente a menos, entonces empezamos o máis preto posible a Rúa Santa Clara, para entendernos, porque tamén no ano 22 xa aparecerán aí enterramentos e agora se aportaron 3, a maiores dos que xa localizara Rafael Rodríguez. Sentar as bases deste proxecto que vai a permitir convertilo na 7ª sede do Museo de Pontevedra e que o convertirá nun dos espazos que ata agora foi dos máis enigmáticos que había aquí na cidade, pero que será un novo espazo cheo de cultura, cheo de ocio, de contacto coa natureza, e donde vai a convivir moitísima xente, porque será un centro tamén de convivencia cidadá. Santa Clara está preparándose para brillar. Temos xa todo o proxecto definido, temos o que é de patrimonio, falta agora que terminen estas traballos de arqueoloxía e despois teñen tamén un tempo para facer informe. Co ese informe volverá de patrimonio e despois a licencia municipal que está só pendente desta excavación arqueolóxica, supoño que será rápida. E nese momento licitar, adxudicar, contratar, pero creo que este paso é un paso fundamental. Tempos.
prefiro non decir tempos, vamos paso a paso, estamos facendo as cousas como se teñen que facer, dereitiñas. O Concello de Vilanova de Arousa vai realizar diversas obras en instalacións deportivas municipais no marco da convocatoria destinada a proxectos estratéxicos do Fondo Adicional do Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia. A iniciativa vilanovesa conta cunha achega superior aos 290.000 euros, a metade do custo total, presupostado máis de 581.000. A contía restante foi achegada pola Deputación de Pontevedra. As actuacións céntranse no pabillón multiusos municipal e nos campos de fútbol de Corón Caleiro e Monte da Lomba, en San Miguel de Deiro. Así, no pabillón vaise substituir a cuberta completa para eliminar filtracións e condensacións e vaise ampliar o almacén, mentres que nos campos de fútbol xa se está a traballar na renovación do céspede artificial. Hoxe visitou a vila o conselleiro de Presidencia. Diego Calvo explicou que deste xeito a Xunta quere contribuir ao mantemento, modernización e funcionalidade das infraestructuras deportivas municipais, co obxectivo de facilitar a práctica do deporte entre a poboación nas mellores condicións de seguridade e benestar. Segundo Calvo, esta actuación forma parte da vintena de proxectos de carácter estratéxico apoiados pola Xunta na convocatoria de 2025, que se sumaron a outros 20 financiados no exercicio anterior. En cada unha das dúas anualidades o orzamento superou os 8 millóns de euros, o que supuxo un investimento acumulado en 2 anos de máis de 16 millóns en case 40 proxectos estratéxicos nos municipios galegos. É un proxecto que leva a cabo unha serie de melloras en varias infraestructuras deportivas coas que conta o Concello, que demostran unha aposta por parte do Concello polo mundo do deporte, polas instalacións deportivas, a importancia que lle dan ao mundo do deporte con preto de 16 modalidades deportivas que utilizan estas instalacións deportivas nas que estamos a facer algunha reparación, con 2 escolas de fútbol e un montón de rapaces e rapazas que practican deporte. Bueno, pois a verdade é que queremos valorar a colaboración entre institucións, que é fundamental, ao fin e ao cabo, para que estas infraestructuras deportivas tan necesarias no noso Concello. Temos 4 campos de fútbol, cambiáronse os 4 campos de fútbol prácticamente, queda só un por cambiar que vai neste proxecto. Ese demostra a dimensión do noso Concello, con 10.000 habitantes, 4 campos de fútbol que están ahora mismo, van a estar cambiados en os próximos 2 meses, quedará todo listo con este pabellón que é importante. Nos hemos metido en un proyecto desde hace 3 años que es renovar todos los tapetes de los campos de fútbol, que parece una broma, pero estamos hablando a los precios actuales de 1 millón de euros, más dar una reparación a este multiusos que sabéis que se usa para todo. El último gran evento multitudinario fue la final de la Copa del Mundo de Fútbol y aquí hubo casi 3.000 personas, que no es una broma, ¿eh? Entonces nosotros hemos hecho un parón de nuevas infraestructuras porque yo sé que queda muy bonito inaugurar obras nuevas, inaugurar tal, pero lo primero es reparar lo que hay. Outro equipamento municipal reformado con achegas da Xunta de Galicia foi a Biblioteca do Concello de Poio, en Campelo. Ata ali se achegou hoxe o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. José López explicou que a intervención contou cunha achega da Xunta de preto de 20.000 euros. E este ano, se fai unha actuación en colaboración coa Xunta de Galicia, cunha aportación do Concello para o cambio de estanterías, o cambio de pisos, mobiliario, e creemos que vai a quedar unha zona e un espacio moi acomodado para todas as crianzas, tamén para toda a familia, que en este caso hai que recordar que esta biblioteca ten un uso importante. Nos entendemos que as bibliotecas son uns espacios maravillosos para que, sobre todo a xente nova, os nenos e as nenas teñen ese primeiro contacto coa lectura en xeral, coa lectura infantil, por suposto, pero coa lectura en galego tamén, non? Entendemos que son uns espacios que nos permiten, a través de distintas actividades, como organiza perfectamente o Concello. Falaba Ángel, o alcalde, do gran traballo que fan os profesionais, non? En este caso a bibliotecaria, que permite que os nenos e as nenas, os máis cativos, teñan ese primeiro acceso ao mundo da lectura, e a partir de aí construir tamén nos máis cativos un legado cultural e intelectual de futuro, non?
Este espazo municipal forma parte da rede de bibliotecas públicas de Galicia dende 2019. O conselleiro emprazou a veciñanza a gozar das novas posibilidades que se abren na biblioteca coa renovación das instalacións en concordancia cos plans da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para a actualización dos equipamentos o abeiro da Lei de Cultura Inclusiva e Accesible de Galicia. Precisamente salientou que con esta normativa Galicia se situou como pioneira en Europa na legislación en materia de inclusividade e accesibilidade cultural, a vez que incidiu en que as actuacións, como realizada nesa biblioteca de Poio, enmarcanse na estrategia do Goberno galego de fomentar e facilitar o acceso universal á creación e programación cultural. Nesta liña puxo en valor o programa da Xunta de Galicia Ler Conta Moito, que este ano está chegando actividades de dinamización da lectura nas bibliotecas públicas e axencias de lectura en 190 concellos. A Deputación da Coruña destinará preto d'1 millón de euros para que 52 concellos da provincia realicen actividades de promoción económica. As propostas que resultaron beneficiarias desta liña de axudas van dende feiras de emprego ou festas gastronómicas ata campañas de dinamización comercial e turísticas. Na comarca do Barbanza son 4 os concellos que concorreron a esta convocatoria, 2 deles para realizar actividades vinculadas á cultura mariñeira, como o Muros Mira o Mar, cunha chega de 30.000 euros, ou a Feira Artemar de Ribeira, concello que impulsará tamén rutas turísticas e promocionará o polvo cunha degustación gastronómica en Palmeira, grazas a unha subvención de 20.500 euros. O concello de Noia recibirá 30.000 euros para a campaña Mercano Nadal, mentres que Boiro percibirá preto de 15.000 para a súa Feira do Emprego. Tempo para a publicidade, non marchen. A Pobra celebra esta fin de semana unha nova edición do Comercio na Rúa. A Praza do Emigrante albergará casetas nas que os comerciantes da vila sacarán a venda os seus produtos. Un ano máis, o Comercio da Pobra sacará ao exterior os seus artigos nunha nova edición do programa Comercio na Rúa, que se desenvolverá entre o 7 e o 9 de agosto na Praza do Emigrante. Isto non é unha feira de estocaje, non é isto é outra cousa, simplemente son as tendas que queren achegarse o que é a cidadanía e quitan seus produtos á rúa. Aquí, debido á nosa situación urbanística, moitas sabedes, están situadas a pé de estrada pola acera, non poden quitalo nas portas dos seus establecementos, por eso o levamos á localización que é, desde hai moitos anos, na Plaza do Emigrante. E contaremos que as tendas que temos aquí, basicamente tendas de textil, así como tamén tendas de artesáns, de mozos e mozas da nosa vila, pois que se adican ao tema da artesanía. Polo tanto, convidar a toda a veciñanza que un ano máis nos veña a visitar a Praza do Emigrante e que confíe, como sempre o fai, nos bons profesionais que temos de comercio neste concello. Ademais do éxito de vendas en cada edición, os comerciantes destacan a importancia desta feira á hora de dar a coñecer o seu produto e fidelizar clientes. Traballas ben, resulta ben, a xente que non che conocía ben por ali, depois venche pola tienda, ou mireche tamén algo por internet e suelen vir moito máis. A feira abrirá as súas portas o venres ás 7 da tarde. O sábado e o domingo desenvolverase de xeito ininterrompido dende as 11 da mañá ás 11 da noite. Ribeira volverá a reivindicar o seu pasado mariñeiro cunha nova edición de Artemar que se celebrará entre o 13 e o 16 de agosto. Un cento de postos integrarán o mercado que contará con animación de rúa e espectáculos de gran formato. Un ano máis, e xa van 19, Ribeira volve a apostar por poñer en valor a súa cultura mariñeira coa feira Artemar. Mais dun cento de postos compoñerán o mercado que se instalará do 13 ao 16 de agosto. Na Praza do Concello concentraránse os postos gastronómicos, mentres que as rúas de Galicia e Rosalía de Castro acollerán os stands de artesanía con gran presenza dos creadores locais, posto que contan cunha bonificación do 50% para a instalación dos seus expositores. Durante os 4 días que dura a feira haberá obradoiros infantís, animación de rúa e espectáculos de gran formato en horario nocturno, tanto na Praza do Concello como na Porta do Sol. Este ano a gastronomía se instale como foi xa noutras edicións na Praza do Concello, e sí que nos parece tamén un bo punto para que se podan facer espectáculos. Entonces, como se van a facer varios espectáculos, un de lume e outro pois de outro tipo, ímolos a dividir en dúas zonas, uns na Porta do Sol,
que nos parece funcionou, é un sitio idóneo, e outros na propia praza do Concello. Dende o Concello animan o comercio e a hostalería a implicarse na feira decorando os locais con motivos mariñeiros, que ademais poderán ter premio, posto que volverá a convocarse o concurso de escaparatismo. A inauguración da feira terá lugar os xoves ás 6 da tarde, con peche a medianoite. E tamén se volverá a ter o concurso de decoración de locais e de comercios de toda a Ribeira. Dende aquí, pois, tamén me gustaría animar a todos os comercios locais a que participen, que poñan os seus escaparates con motivo pois, artesanal e mariñeiro e que se impliquen na feria, porque ademais dentro desa decoración pois, vai haber ese concurso que se vai a votar o escaparate mellor valorado dende o punto de vista da decoración. A apertura oficial do evento será os xoves ás 6 da tarde, que habrá un pregón inaugural con todas as compañías da feira. O resto dos días abrirá de 12 a 3 e de 6 a 12, con posibilidade de estender horario ata as 2 da madrugada durante a fin de semana. Aquí cántase a iniciativa de canto comunitario impulsada polo Concello de Pontevedra e por Maravallada celebra a súa 10ª edición e fará o convertendo o centro histórico da cidade nun coro popular, parando en 4 das súas prazas. A cita será o vindeiro 7 de agosto a partires das 9 da noite, arrancando na praza de Curros Enríquez, e ademais son os encargados de abrir a Semana Grande das festas da Peregrina. Imos máis alá dunha proposta cultural, que tamén non é unha proposta cultural interesante, non? Pero eu quería recalcar que é unha experiencia de participación cidadá que empeza a conectar xa coas evidencias que hai de que o canto colectivo é unha actividade terapéutica, non? E tamén favorece o sentimento a participación na comunidade, cousa que nos fai falta nos días nos que estamos, non? Que, bueno, pues parece que dá a impresión de que o individualismo pues, flota por encima de todo, non? Esta fin de semana en Ribeira terá lugar a 10ª exaltación da navalla en Aguiño. A organización prevé repartir 600 kilos de bivalvo xunto con racións e empanada. Tras o éxito da festa do Percebe celebrada o pasado domingo, Aguiño volverá a poñer en valor outro dos seus produtos estrela. Este domingo día 9 celebrase a 10ª edición da exaltación da navalla na Carpa do Porto. Ademais dun 600 kilos deste marisco, a organización prevé repartir tamén 250 kilos de sardiña e 700 racións de empanada. Chegamos a un acuerdo con todos os mariñeiros, xa temos un precio pactado. Teño que dicir que todos os mariñeiros de Aguiño aceptaron hasta o día de hoxe dito precio. Como ben sabedes, a festa vai comenzar ás 12 da mañá no Porto. Temos a idea de servir sobre 600 kilos de navallas, todos eles á plancha. Entre outras cousas, tamén temos 240 ou 250 kilos de sardiñas e 700 racións de empanada. Esa é a comida que hai, a parte de viño, ribeiro, albariños, refrescos, aguas e todo eso. A venda dos tickets cun prezo de 15 euros por ración dará comezo ás 10 da mañá. Toda a navalla que se servirá será extraída da zona de Castro Catía en Apnea. Hai que dicir ben claro que toda a navalla que se vai poñer ali a venda o 9 de agosto é a navalla toda da Cofradía de Carrera de Aguiño. Toda a navalla vai a ser colleita na playa do Castro Catía, toda en Apnea. Claro, está claro que vai pasar tamén por esa depuradora, con esa trazabilidade que ten que levar sempre, que pasada por Intermar, e máis pola Consellería do Mar, que ten que pasar unhas 24 horas de depuración para poñer a venda. Un produto que ademais ten grande relevancia na lonxa de Aguiño e que, como decían, pois os que me precederon na palabra, ademais vai a ser un produto de kilómetro cero, como lle chamamos agora, todo da propia parroquia. A xornada contará con animación musical a cargo de Chiña e Tabernarias.
Fin de semana dedicado á gastronomía en Sanxenxo. A parroquia de Arra converteuse un ano máis en punto de encontro para os amantes do bo comer na 25ª edición da Feira Gastronómica de Produtos Galegos. A cita que tivo lugar na contorna de Montalvo reuniu entre o venres e este domingo numerosos comensais atraídos pola ampla oferta do menú deste evento. Na proposta, churrasco polvo, todo tipo de mariscos e ademais queimada de balde cara á noite. Na feira, ademais da parte gastronómica, houbo espazo tamén para exposición e venda de produtos galegos e artesanía. Tamén distintas actuacións musicais ao longo das 3 xornadas, con rock and roll ou o grupo de pandereteiras Os Gatiños de Portonovo. No marco desta programación, este domingo tamén se celebrou o 11º certame de pintura rápida, que este ano incrementou os seus premios pros participantes. En total, case 5.000 euros en premios. As obras participantes permaneceron expostas durante este domingo na Casa do Priorato, onde tamén tivo lugar a entrega de premios. Entre Pontes Trail and Running é o nome da nova experiencia deportiva deseñada pola Deputación de Pontevedra. Trátase dun circuito que levará 6 probas por toda a provincia entre os meses de setembro e novembro. A primeira será precisamente o 20 de setembro, unha 10K entre a Illa de Arousa e Vilanova. Que impulsa a descentralización, que nos sigue a converter e a fondar en algo que apostamos tamén desde o minuto 1, que é ser en referencias en sustentabilidade, ligando deporte e natureza, e logo que nos consolida como un destino donde o turismo e o deporte van da man. E hoxe presentamos esta iniciativa que se denomina Entre Pontes Trail Running, unha nova proposta que vai a potenciar os hábitos saudables, que vai a dar coñecer enclaves naturais e urbanos únicos na provincia e, sin lugar a dúbida, vai a dinamizar a economía dos concellos. As inscricións para esta primeira proba do 20 de setembro abrirán este mércores. Todas as probas serán de balde e agardase unha participación do redor de 800 persoas en cada unha das xornadas. A estrea será o domingo 20 de setembro coa 10K entre a ponte de acceso á Illa de Arousa e o porto de Vilanova de Arousa. Unha proba cronometrada cun desnivel do redor de 33 metros e un máximo de 500 participantes. Entre Pontes Trail and Running continuará o 12 de outubro cun trail en Vigo, o 25 de outubro cunha 10K en Gondomar, o 1 de novembro cun trail en Cerdedo ou Cotobade, o 22 de novembro cunha 10K en Pontevedra e rematará o 29 de novembro en Moaña cunha proba de trail. Ademais, tamén se organizarán para cada xornada unha andaina popular para 150 persoas e carreiras infantís en circuito pechado, tamén cun máximo de 150 participantes. Tras as probas e as actividades paralelas, as xornadas rematarán cun servizo de restauración móvil con food trucks. O circuito continúa a senda iniciada pola Deputación a través de Turismo Rías Baixas en abril, co trail entre Castelos Rías Baixas, que conectou Sobroso e Soutomaior, cunha experiencia de deporte e promoción do patrimonio histórico e paisaxístico da provincia dentro da campaña A túa meta, o teu destino. Esta mañá presentábase a 9ª edición do torneo de pádel Cidade de Ribeira. A cita organizada polo Club Deportivo Pádel Ribeira en colaboración co Concello disputarase do 8 ao 15 de agosto. Prevese unha participación dunhas 150 parellas. O Centro de Deportes da Raqueta en Coroso vai acoller do 8 ao 15 deste mes de agosto a 9ª edición do torneo de pádel Cidade de Ribeira, Cervecería Morrison. A cita deportiva organizada polo Club Deportivo Pádel Ribeira en colaboración co Concello prevé unha participación de aproximadamente unhas 150 parellas, chegadas todas elas de diferentes localidades galegas. Haberá 3 categorías en competición, masculina, feminina e mixta, divididas por niveis. De momento temos 115 parexas anotadas. Vai haber 3 categorías, unha masculina, unha femenina e unha mixta. Na masculina, segunda, terceira e cuarta. Na femenina, ao final, creo que non damos xuntado para unha terceira, só habrá segunda. E na mixta, segunda e terceira, non? Segunda e terceira. Dende o Concello destacaron a importancia deste torneo, dunha modalidade deportiva como é o pádel en auxe, e que en Ribeira está a atraer a cada vez máis practicantes. A verdade é que Ribeira foi medrando no mundo da raqueta e o pádel xa, como todos sabemos, pois xa está super consolidado, o club foi medrando,
xa compiten en varias categorías, xa teñen varios equipos, tanto femininos como masculinos, e a verdade é que o crecemento está sendo super acollido na cidade. Temos 4 pistas agora mesmo municipais, sabemos que xa é unha carencia de que se vai medrando, pero dá gusto ver que todas estas pistas están cheas e que o club fai unha boa labor e ainda por encima un ano máis pois fan este torneo. Dende a organización destacaron tamén a axuda das distintas empresas e casas comerciais que colaboran co torneo, xa que sen eles sería prácticamente imposible poder celebralo. A contía económica a repartir entre todos os gañadores ascende a uns 2.500 euros. Coa información deportiva rematamos o informativo de hoxe. As novas do día volven mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.